A Xunta mellorará a depuradora de Paradivas, unha actuación coa que intentarán reducir os vertidos ao embalse do Umia. O alcalde de Caldas mantivo unha reunión coa directora de Augas de Galicia, da que sinalou que foi bastante clarificadora. Desde Augas asumen que a situación da depuradora de Paradivas non era de recibo. Mandaron nas semanas precedentes ali aos seus técnicos e xa teñen unha proposta de actuación. Viñamos xa denunciando o tema desde tempo atrás. De feito, hai un ano que a alcaldesa de Moraña e eu habíamos tido xa unha reunión co anterior director de Augas, que a mesma problemática. Pero bueno, parece que neste caso se van a tomar medidas e se vai a acometer a reparación e a posta en un funcionamento razonable desta depuradora que estaba dando algún problema. A inversión nesta planta compartida entre os concellos de Caldas e Moraña ascende aos 40.000 euros. Están dispostos a acometer esta actuación mediante un contrato menor, entre 30 e 40.000 euros, parece que estamos a falar, e axiña, non? o máis pronto posible, porque a depuradora en este momento estaba pasando ao embalse prácticamente nun xeito sin ningún filtro, non? Durante a xuntanza tamén se lle fixo entrega ao rexedor de Caldas da documentación da Xunta ao respecto do seguimento e o resultado dos estudos sobre a concentración de cianobacterias e de toxina no encor do Umia.